Entre os anos 50 e 60, as familias xitanas que percorrían os camiños en carros e cabaleirías deixaron de viaxar e sedentarizáronse, obedecendo ás transformacións producidas polas estruturas sociais e económicas da sociedade española. Esta sedentarización deuse na meirande parte nas zonas urbanas, na busca de alternativas económicas e laborais. Nos anos 60, no caso de A Coruña, comenzaron a implantarse algunhas medidas municipais de realoxo en zonas periféricas, que deron nacemento a barrios de infravivendas, como é o caso de O Campanario, en O Portiño. Outras familias quedaron ao marxen destes planes e formaron asentamentos de chabolas, que a pesar de ser desaloxados en varias ocasións, aínda perviven a día de hoxe. Actualmente, existen tres asentamentos de chabolas. Penamoa, froito da intervención municipal de construcción de barracóns provisionais, actualmente en período de desaloxo. As Rañas, froito dunha iniciativa particular dunha familia xitana, e mostra do seu desexo de normalizar a súa vida coa compra duns terrenos. E a Pasaxe, onde se aloxan máis de 150 personas, dos cales, máis de 40 son nenas e nenos. A poboación está integrada por xitanos e portugueses. Co título Pedra Papel, presentamos este audiovisual, produto dun traballo comunitario entre o equipo de Arquitectos en Fronteiras e os veciños de A Pasaxe. Nesta ocasión, xuntamos a 11 nenas e nenos nun espazo alleo ao seu entorno. Froito destes encontros e a través de dinámicas de convivencia, logrouse coñecer as motivacións, os soños, as inquedanzas e as manifestacións dos máis pequenos. A través destas historias de vida, naceu o texto e o guión de Pedra Papel. As manifestacións das nenas e os nenos que se amosan no audiovisual son reais, así como as imaxes que se ven. A Coruña, 8 de outubro de 2011. Hola, facía moito tempo que quería escribirche, pero non me atrevía. Vivo en Ponte Pasaxe, en unha chabola. Aquí vivimos moitas nenas e tamén nenos. Ás veces pasámolo moi ben. Temos a ría do burgo ao lado da casa. Cando chega o inverno, aquí fai moito frío. Ás veces chove dentro e mollase todo. A min eso non me gusta. Gustaríame ter unha
casa quente con calefacción e una habitación de las divinas. Eu prefiro una casiña porque un piso é moi pechado. Gústame sair para fora e ver xente. Se algunha vez poidéramos ter unha casa, gustaríame que o colexio estivera cerca. Gustaríame ser profesor e ensinar a ler os nenos e tamén a xente maior. Pero primeiro teño que sacar o graduado. Tamén me gustaría que a miña nai aprendera a ler. Así poderíamos ler contos xuntas. Meu pai quere traballar, pero está enfermo. Antes traballaba de mariscador. Agora xa non pode. Doille a espalda e as pernas. Moita xente aquí traballa buscando chatar e cartón. Todo está cheo de chatar. O mellor non saben que vivimos aquí e que necesitamos axuda. Con esta carta espero que agora xa nos coñezas e que non te olvides de nos. Así poderás axudarnos. Gustaríame seguir contándoche cousas, pero deixareino para a seguinte carta. Moitas gracias por escoitarme. Apertas. Thank you.
Thank you.